in a world beyond control. Alone in the headlights, coming after you. When I woke up this morning, I had to do what I gotta do. Let's kiss in heaven for loving you. Let's kiss in heaven for loving you. Bueno, Raúl, organizador deste evento xa tradicional aquí no Irixo, contanos como naceu un pouco esta festa, digamos, do motor, como decidiches poñela en marcha? Bueno, isto naceu facendo rutas polo monte, despois facíamos o sábado ruta e domingo o trial este. Entón foise dedicando solamente ao trial porque as rutas agora están moi complicadas para pedir permisos, é un lío de lache. E bueno, a túa paixón polo motor supoño que se remonta a moito atrás, non? Si, a miña pasión polo motor era xa desde que era un crío. Xa facía coches, carrilanas, pero sin motor. E despois empecé en motocross, anduve en velocidade, anduve tamén algo, incluso en rallies. E despois paséme a isto. Anduve na motor de enduro, pero a edad tamén te vai... Motor de enduro, a última caída que me peguei xe para que hasta aquí chegamos. Que posiblemente volva a comprar outra para divertirme por aí. Pero agora vou comprar unha de trial. Pero de trial é máis tranquila. E é máis técnica. E bueno, contanos un pouco como se divide a xornada de hoxe. Sabemos que hai competicións de mañá e de tarde. Cantos circuitos temos? Pois temos 12 zonas para facer 6 á mañá e 6 á tarde, para non repetila porque transformanse moito e faise moito polvo. Entón son novas. A mañá son novas e á tarde tamén. E en vez de ser tan grandes, partinas ao medio, porque os comisarios non daban corrido atrás dos coches. E así ao ser pequenas é máis fácil. E con este calor, imagínate. Algún baixa 5 kilos aquí, hoxe. Bueno, eso é unha boa opción tamén, non? O mellor isto me agradecen. Encontrámonos o primeiro piloto deste trial aquí en Pedriña. Contanos, é a primeira vez que ves, que che parece esta proba? Pues a ver, yo no es la primera vez que vengo, he venido anteriormente cuando tenía el otro proto y vengo desde Burgos y nada, la prueba de Pedriña pues es para mí un punto de referencia. Bueno, contanos un pouco como transcorre este circuito, que o que podes facer aquí co teu vehículo? Pues te puedo decir que estoy en modo de pruebas ahora mismo con él y no sé cómo me va a discurrir el trial, pero bueno, vamos a intentarlo hacerlo lo mejor posible, claro. Bueno, outra parte fundamental deste trial é o teu traballo aquí. Contanos, que é o que faz? Nada, pois cando queda algún coche atascado por aí un lado ou volca ou quedan algo, temos que remolcalo e quitalo para que poida continuar. Eso é moi habitual? Bueno, depende, uns veces sí, outras non hai moito que facer, pero bueno, hai que estar aquí para cumplir. Bueno, estes vehículos supoño que non teñen tanta estabilidade, por eso pasa iso, non? Sí, bueno, teñen bastante, pero arriargan moito. Son sitios complicados e ás veces pásanse. Vale, bueno, pois outro dos coorganizadores, digamos, contanos cal é a túa función neste trial, ademais de acompañar a Raúl, o noso organizador. Bueno, como dixo,
botolle unha mao, somos organizadores, bueno, sou o copiloto, que por norma general tiña que me facer caso, pero de 20 cousas que lle digo, faime caso 2. Entonces, bueno, el fíase moito do que eu lle digo, si ten que subir por unha pedra ou Cando me manda ben, fajolle caso. Bueno, Cando me manda ben, a veces manda mal, e non lle fago caso. Sí, o fai o que el quere e despois que está no problema pregunta que fixemos, no, que fixemos, no, que fixo. Pero bueno, levamos así moitos anos, antes de empezar un trial, vamos ás zonas, miramos, planeamos unha táctica por donde pasar. Mira que somos burros, marcámonos as portas e non sabemos onde están. Hai que ser burros, Bueno, ti se que eres un experto pois neste tipo de competicións e vehículos, contanos un pouco que características ten que ter un vehículo para participar nun trial deste tipo. Un trial deste tipo ten que ser un vehículo que estea moi preparado, porque, vamos a ver, non sei se o tendré visto, pero hai sitios para pasar que son casi imposibles. Tens que ter bloqueo diante e atrás, boas rodas, uns cambios cortiños, e tamén ter potencia, porque a veces tens que pasar por bum, o tipo salto como as motos, non? Este é un trial. E, bueno, isto, non sei se ves aquí, esta é unha trangallada, ten cambio automático, estes son os bloqueos, chave de arranque, non lle levo capó para que non pese, e aquece menos. E, bueno, ves, dous eixos, unha reductora que fixen algo de estilo moto, porque eu como vin da motos, pois, ainda mezclo cousas das motos nos coches. Este é o quinto que fixen. E todos funcionan ben, feos son como a min. Pero funcionar funcionan. Vamos a ver, o que anda nesto se sabe como funciona. O leva a un taller e facho moi bonito, pero o mellor non funciona. Pouco práctico. Si, vai moi axustadinha, todo moi ben feitinho, pero a hora da práctica, e aquí o que importa é que sea funcional. Bueno, vemos que as rodas tamén teñen un tamaño considerable con Tamén, respecto... bueno, hai varias medidas, estas son de 40, aquelas son de 37, hai outras de 42, hai cada un, bueno, isto é libre, podes meter as rodas que queiras. E atrás, para girar la cama, pero si ponemos así aquí, y miramos aquí para lá, non vai. Cada un vai onde quere. Bueno, supuestamente que ir para onde quero eu. Levamos, como decir, un patrón por donde tenemos que ir, pero bueno, normalmente na zona pode variar, o coche resbala ou patina, cambianos o curso, pero bueno, eso é o que ten. Tamén é meu fillado, e aparte é venezolano, pero integra aí, non miro como fala galego, Así é como teño que facer, que eu cando fui para Venezuela falaba venezolano con eles. E eles veñen para aquí, o mesmo que nós. Bueno, xa levo moitos anos aquí, pero Se bueno. leva aquí moitos anos. Igual non é só cousa túa. Non. Pois, Home, ambiente, non? Tamén lle convén, interesa. Estar integrados é moi importante, se non preguntalle aquí a da cámara. Sí. Tamén é Argentina, che.
Bueno, contanos de onde ves, bueno, non sei se é a primeira vez que participas neste Trial da Pedriña. No, vimos da Estrada, somos un equipo de 2, vimos da Estrada e esta, pois non sei se levaremos casi todas as edicións que fixo, vimos prácticamente sempre. A pesar do calor ou do frío, do que toque, de cada vez que sempre tocan extremos, ou calor ou frío, procuramos vir sempre ao Trial de Raúl, sí. Bueno, non sei que che parece este circuito, algunha zona un pouco máis divertida, difícil... Bueno, é un circuito que é bastante conocido, que pasa que sí que, como cambies unha porta un metro para un lado para outro, pode complicar moito, non? E, de momento só levamos dúas zonas, están dúas abertas, entón vamos zona a zona e paramos un poquinho máis. Non é fácil, é para entretenerse, o caso é non romper nada e pasalo ben, non? E bueno, este é a primeira vez que traes este coche ou xa traías outros? Contanos un pouco. No, este xa é o que levamos traendo os últimos anos. Sempre foi o mismo, que pasa que foise adaptando ás circunstancias do trial. Ao principio era un coche, agora é un proto, pero sempre é o mismo, sí, sempre temos o mismo coche, sí. E bueno, algunha anécdota, que daches algunha vez parado? Vimos que ven a pala moitas veces a recollervos. É fácil quedar parado en zonas ademais que che parece que poden ser fáciles de pasar, quedas enganchado e rodas no aire, ao final un coche ten que tocar que rodas, senón non avanza. Pero bueno, sí, que é raro en un día inteiro de trial non quedar algunha vez onde menos te esperas, que é unha puñeta, pero bueno, é o que hai. Son habitual a vir aquí, somos de Pontevedra. Entonces vimos sempre que se pode, hai que acompañar a Raúl porque sempre estuvemos juntos. E bueno, contanos un pouco como se prepara un vehículo para este tipo de probas que vemos que pois os coches sufren un pouco, non? No, sufren bastante, pero bueno, bastante. Ben, hai que reforzar ejes, palieres, transfer, de todo un pouco tens que reforzar, senón non hai mecánica que aguante. Bueno, supoño que pois este vehículo xa é un tradicional destas probas, non? Este sí. Sí. Desde que era de serie hasta que se modificou algo, pero sempre foi desta zona. E bueno, contanos un pouco como experiencia, valoración, como están indo os circuitos desta xornada. Pois están bastante duros, A verdade é que sí, están bastante duros, as pedras, home, non se moven moito, pero están duras, A zona está moi dura. Bueno, supoño que con calor quizáis un pouco máis fácil que con choiva, non? Eso tamén. Con calor estás agotado, non xa abandonas, como digo outro, xa abandonas. Bueno, pois que vaya moi ben e, bueno, desfrutade do día, entonces. Vale, venga, gracias. Gracias. Bueno, supoño que te veremos tamén os mandos do vehículo que temos ás costas, non? Sí, a trangallada esta. Esta miña trangallada. Con que nos vas a sorprender hoxe? Non sei, a divertirme. A divertirse. Que é o que hai que facer nesto, porque desto nadie vivimos. Perfecto. A divertirse e facelo o mellor che salga e punto.
levamos vindo moitos anos, pasa que, bueno, eu veño de suplente de copiloto, normalmente, pero levamos vindo sobre 10-12 anos xa aquí, mínimo. E bueno, que vos parece esta proba? Gusta vos, supoño, para repetir? Sí, as probas de todo o terreno ten que haber máis, está ben que se fagan, pero vemos hoxe pouco público e poucos coches participantes. A veces de aquí animamos a xente que compita e que faga coches, que isto é para todos os coches, tanto un coche de serie como algúns coches destes preparados. Pois a experiencia sempre boa, aquí sempre unha experiencia boa, que é un circuito de moitos anos, conocémonos todos, bueno, un día para pasalo ben. Bueno, eu cando empecé a vir aquí, xa hai moitos anos, empecé de copiloto, despois preparamos o noso coche, vimos co noso coche, e sempre que hai pruebas, sempre vimos o circuito é para pasalo ben, bo ambiente, bo rollo, moi ben. Supoño que moitas anécdotas, entonces, algunha que me queiras resaltar de todos estes anos? Eu que sei, aquí cando fai calor apreta que sabedes, pero bueno, cando chove tamén é un pouco tal, pero anécdotas aquí ten que habido de todo, de volquetazos, de chuvias, de lameiras, cando chove poñense moi difícil as pedras, bueno, chovendo é bastante desagradable, pero bueno, todos que che gusta, lévalo dentro e hai que disfrutalo. Let's